A quinta edición de Olladas na Rúa chegará ata Pobra o vindeiro 5 de setembro. Durante todo o día, os Xardíns Valle Inclán acollerán a mostra colectiva na que participarán escultores e pintores de toda a comarca e outros concellos galegos. Xa podemos falar de que é algo xa consolidado no noso pobo, xa que é a quinta edición, e será novamente unha ocasión única para poder ter unha amplia visión do movimento artístico na nosa comarca. A exposición será, como sempre, nos Xardíns de Valle Inclán e podránse visitar ao longo de todo o día. Destaca esta edición a variedade de técnicas e soportes utilizadas polos artistas participantes. Temos xente tanto da Barbanza como algúns invitados de Vigo, Coruña, e, bueno, aquí temos representación en escultura diferentes estilos, con diferente tipo de material, así como tamén no de pintores, porque pintores e pintoras, que poden ser tanto en acrílicos, acuarela, temos grabado, e os soportes tamén que utilizan todos estes artistas pois tamén son moi diferentes. Van desde cartón, lenzo, material de refugallo, palés, bueno, unha amplia representación. O Concello volve deste xeito a apostar polos artistas locais con esta exposición colectiva que ven organizando dende hai 5 anos. E se marca pois dentro dunha intención, dunha idea de promocionar a cultura, a produción artística, dar a coñecer, que sexa recoñecido socialmente o traballo que fai toda esta xente, que agradecemos pois a súa participación e que fagan, como decía Fita, ese museo ao aire libre dos Xardíns Valle Inclán. A mostra dará comezo ás 10 da mañá e permanecerá nos xardíns durante toda a xornada ata a posta do sol.